Bos días, son Antonio de Melo e son membro da Asociación Cultural Entroido de Mugares. Hoxe encontramos neste lugar emblemático de Mugares, que é a iglesia, para falarvos da recuperación do xogo do galo. Según nos contamos e según a bibliografía que hai, consistía en que ou ben enterraban ou ben colgaban un galo para que os mozos, mozas e toda persoa que viñera a xogalo lle bateran cun pau hasta de matar o galo, e o que mataba o galo quedábase co galo, era o premio que tiña. Poñer un galo de mentira. O premio sí que será algo relacionado coas aves de dúas patas. Pois recuperamos o xogo, como vos decía, por a bibliografía e por o que nos contou un veciño que xa afinou, Ángel, que nos falou dil, e foi a única persoa que nos falou dil nos anos 20, máis ou menos.